Saúdos, como están? A zona de San Clemente Rodrigo de Padrón é un caos no que a mobilidade e o aparcamento se refire. É o que crea o PSOE, que hoxe presentou unha serie de medidas para tallar esta desorde de paso para rematar co que consideran un agravio pros veciños deste punto do casco histórico e que estes residentes non dispoñen nin de tarxeta de paso e parada nin de zona verde para estacionaren os seus vehículos. Unha zona reservada para a policía, outra para correos, unha parada de taxis, unha rúa na que só poden aparcar os profesores do Instituto San Clemente e un montón de motos estacionadas ao chou. É o panorama que presenta a zona de San Clemente Rodrigo de Padrón e que hoxe criticou o PSOE. Os socialistas entenden que este desorde perxudica aos veciños deste punto do casco histórico que non poden contar nin con tarxeta de paso e parada nin con zonas verdes para residentes. Segundo o concelleiro Xosé Vaqueiro, o goberno local quedou de buscar solucións hai xa 6 meses. Despois dixo que iba a buscar unha solución. Nos metimos xa no mes de xullo, dixo que despois en setembro, e en setembro pues, estamos xa a primeiros de novembro e non houve nin solución, nin conversación. A espera de que se celebre esa reunión, o PSOE formula algunhas propostas para mellorar esta zona. A máis importante sería convertir esta área, ao carón do Instituto San Clemente, nunha zona verde reservada para residentes. Ademais, os socialistas propoñen habilitar en Rodrigo de Padrón 2 zonas para que os veciños poidan ter tarxetas de paso e parada e tamén que se regule o estacionamento de motos. Dotar de as motos que están pois, aparcando as súas anchas por aí, facer unha zoa específica para aparcamento de motos. Non? Na zona de carga e descarga que existe aí, unha vez rematada a zona de carga e descarga, a mesma señal dá un paso de parada de 15 minutos para en xeral, non? Nos o que propoñemos é que os residentes de aí que non teñen poder fazer ese paso de parada que o fagan, pero tamén cunha tarxeta. Por último, o PSOE quere que esta marquesiña se empregue para o aparcamento de bicis e non de motos como agora. A marxe diso, os socialistas tamén denunciaron que o pavimento da rampa de San Clemente se está vendo deteriorado pola continua caída dos volardos e que estes elementos, segundo a concelleira Mercedes Rosón, incumpren a normativa. Que nos dixo que estaban plantexando unha especie de base que lle dera a altura necesaria para cumprir esa altura que di esta normativa estatal. Eu creo que, aínda así, aínda que lle metan esa peza que para nós é unha chapuza, vai a seguir sin cumprir, porque di expresamente o artigo 29 da normativa de mobiliario urbano, no seu artigo 29, di claramente que a altura situada entre 0,75 e 0,90, un ancho ou diámetro mínimo de 10 centímetros e un diseño redondeado e sin aristas. Claramente, nin é redondeado e ten aristas. Ademais de seren máis altos e redondeados, a concelleira explicou que é preciso asegurar a visibilidade dos volardos en horas nocturnas. Para iso habería que optar por elementos con iluminación propia ou por instalar unhas franxas luminosas no chan. Quedamos no ámbito do casco histórico porque hoxe houbo reunión do Consello de Relacións Veciñais e nesta falouse da pista de Xeo. O órgano deu o seu apoio unánime á ubicación da pista na Alameda, no canto da Praza da Quintana, onde estivera o ano pasado. Definitivamente deste xeito, a pista de Xeo non estará na Praza da Quintana no próximo Nadal. A concelleira de Turismo e Comercio, Reyes Leis, deu conta da decisión na reunión do Consello de Relacións Veciñais celebrada esta mañá e o órgano apoiou de forma unánime o traslado das instalacións á Alameda. Doutra banda, Edil informou da programación prevista para as vindeiras festas. Tamén relacionado con Nadal, o concelleiro Francisco Noia deu conta na reunión da decisión de levar por primeira vez iluminación festiva a cada unha das parroquias do rural de Santiago. A semana que ven arrancarán as actuacións que o Concello vai executar no rural de Santiago Aveiro do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. As máquinas chegarán en primeiro lugar á parroquia da Gracia, onde está previsto un investimento de 114.000 euros, anunciou no concelleiro Luís Bello, que tamén deu conta da finalización da primeira fase dos traballos de desbroce nas pistas de Santiago. Os próximos meses serán moi intensos no rural de Santiago, no que a obras se refire. A semana que ven arrancarán os traballos do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, os primeiros na Parroquia da Gracia.
Alí vanse investir 114.000 euros. Vamos a iniciar esta semana que ven a obra en Garabal, Barral e As Pereiras da parroquia de Agracia. É unha obra de uns 114.000 euros aproximadamente que nos vai a permitir sanear toda aquela zona, deixar as pistas daquela parroquia, daquelas aldeas, en un estado óptimo. Despois das obras da Gracia, e de xeito progresivo, executaránse todas as demais actuacións do POS, que suporán un investimento total de 580.000 euros. Ao mesmo tempo xa está en marcha o procedimento para seleccionar as actuacións que serán financiadas con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para 2013. Para elixilas, o Goberno local falará coas asociacións de veciños. Estaremos en contacto cas asociacións de veciños para ver cales son as que eles entenden que teñen maior urxencia, aparte das que nós temos revisadas, que non nos entran dentro de outros programas e que estarían en disposición de entrar dentro deste programa. A marxe do que se decida cos veciños, o Goberno local xa ten 2 proxectos en mente para presentar o POS de 2013. Un será a mellora da pista de San Paio na parroquia da Lavacolla e o outro un plan de perfilamento das cunetas do Concello que custaría case 190.000 euros. O concelleiro de Medio Rural explicou que esta actuación suporía deixar as gabias moito máis limpas que cos desbroces que se están executando na actualidade. Por certo, que a primeira fase destes traballos xa rematou, deixando en perfecto estado 375 kilómetros de pistas forestais. A semana que ven firmaránse os contratos para a segunda fase, que suporá o desbroce de case 200 kilómetros de pistas asfaltadas. Contámoslles tamén que a partir do 18 de xuño terán o máis fácil se queren viaxar a Londres e que os voos que ofertaba Ryanair dende Lavacolla sumaránse os que vai operar EasyJet. A compañía terá 3 enlaces semanais co aeroporto de Gatwick. Os voos serán os martes, xoves e sábados. Os billetes xa están á venda dende onte a prezos que parten dos 42 euros por traxecto. Londres é o terceiro destino europeo que voará EasyJet dende Lavacolla. Antonta, a compañía empezaba a enlazar Santiago con Basilea, con 2 operacións á semana, e tamén mantén os enlaces con Xenebra, con 4 voos semanais. EasyJet ponse así por diante de Ryanair, que só mantén voos a Londres, con 3 enlaces semanais, e a Frankfurt. E hoxe tamén temos noticias do ámbito sanitario. As mulleres da área de Compostela poderán levar a cabo as súas revisións ginecolóxicas nos centros de saúde sen ter que desprazárense ata o hospital. É o obxectivo do programa que veñen de poñer en marcha o Servizo de Xinecoloxía da Xerencia de Xestión Integrada de Santiago e os profesionais de atención primaria. Esta liña de actuación xa se ven desenvolvendo con bons resultados noutras áreas sanitarias, como por exemplo a do Barbanza. Iso sí, o protocolo está establecido para revisións preventivas en mulleres sas, asintomáticas e sen factores de risco. No caso de que as citoloxías ou as exploracións que se fagan nos centros de saúde detecten calquera tipo de anomalía, as pacientes serán derivadas á consulta hospitalaria. A medida favorece a estas mulleres que poderán facer as probas nos centros de saúde, pero tamén as mulleres que teñen algún tipo de patoloxía e que verán como se axiliza o seu acceso á consulta do xinecólogo no hospital e que máis do 45% das citas no servizo de xinecoloxía corresponden a consultas de saúde de mulleres sen ningunha enfermidade. E o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago tamén é noticia por outro asunto. O Servizo de Análises Clínicos do CHUS vén de ser galardonado co premio ao mellor traballo de investigación no Congreso da Federación Internacional de Química Clínica celebrado en Praga. A distinción optaban traballos presentados por cerca de 400 profesionais de 33 países. O de Santiago foi o primeiro hospital de España en implantar a tecnoloxía diagnóstica próxima ao paciente hai xa 12 anos. As chamadas analíticas express permiten telemonitorizar os enfermos sen necesidade de trasladar as mostras de sangue ao laboratorio central, traballando así a pé de cama. A técnica utilízase sobre todo pro coidado de doentes críticos, que non poden esperar a decisións urxentes, como por exemplo unha transfusión en quirófano. O estudo premiado no Congreso de Praga foi defendido por Manuel Otero e estaba centrado nos pacientes con doenzas inflamatorias intestinais como a colite ulcerosa ou a enfermidade de Crohn. Os centros socioculturais de Santiago volven converterse en espazos de arte para colaborar
no outono fotográfico. Certame que cumpre 30 anos, levará case 120 exposicións por 90 salas de toda Galicia. Un ano máis, o Concello de Santiago colabora co Outono Fotográfico, un certame que leva 30 anos amosando o mellor desta disciplina por toda Galicia. Faino convertindo en salas de exposicións os centros socioculturais de Conxo, A Trisca, o Castiñeiriño, Vite e Fontiñas, que se converten deste xeito nun itinerario cultural de primeira. Ese espazo expandido nos queremos ir dotando de itinerarios, tanto de contido como xeográficos, pouco a pouco, sen presas. Por exemplo, un itinerario sería o que inteligentemente fixo o Concello de Santiago entre os centros socioculturais. O sea, pode ser unha forma de vender unha acción municipal, ¿no?, de implantación en barrios e de actividade cultural. A creación deste tipo de itinerarios é un dos obxectivos da Fundación Benito Losada, que asumiu a organización do outono fotográfico dende a morte do artista hai 2 anos. A entidade tamén quere implicar máis no certame os propios creadores e os comisarios. Un sector que é moi importante, que é o sector dos curadores e dos circuitos profesionais, para decirlo de alguna forma, de fotógrafas e fotógrafos. É dicir, aquelas persoas que teñen proxecto expositivo ao longo do tempo, que casi viven dil, dificilmente, pero que están profesionalizados, e o tema dos curadores. Entón, para eso creamos unha sección oficial. Dende a súa creación hai 30 anos, o outono fotográfico implicou a máis de 3.000 fotógrafos. En Santiago poderemos ver a obra de 5 artistas: Tono Arias no Centro Sociocultural de Conxo, Dolores Carretero na Trisca, Ramón Iribar Negaray no Castiñeiriño, Martín García en Vite e Albert Brull en Fontiñas. Pois ademais de visitar estas mostras, teñen outras cousas que poden facer en Compostela. Algunhas delas contámosllelas na nosa axenda cultural. E repasamos tamén as previsións do tempo para os vindeiros días da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte fría cruzará mañá Galicia deixando nubes e chuvias generalizadas que irán remitindo pola tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do oeste. No domingo, unha borrasca enviará nos sucesivas frontes de chuvia ao longo da xornada que serán máis intermitentes pola tarde. As temperaturas baixarán e os ventos serán do nordés moderados en xeral. No luns quedaremos nunha situación intermedia entre unha borrasca e un anticiclón. Así os ventos soprarán do noroeste e traerán consigo chubascos máis frecuentes na metade norte. As temperaturas manteránse sen cambios ou irán en lixeiro descenso. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos pola mañá, pero pola tarde abriránse grandes claros. As temperaturas non cambiarán e o vento será frouxo do oeste pola mañá e do sudoeste pola noite. No domingo os ceos estarán anubrados con precipitacións. O vento será frouxo do noroeste pola mañá e do oeste o resto da xornada e as temperaturas manteránse sen cambios. Pro luns agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos que serán máis frecuentes pola mañá. O vento será frouxo do oeste pola mañá e do noroeste pola tarde e as temperaturas manteránse sen cambios.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as 9, xa saben que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Nos regresamos o luns con máis información a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.